Bueno, imos empezar, falamos un poquinho, despois xa o facemos máis distendido, se queren preguntar, se queredes que continúen asinando, facémolos traballar un pouco. Entón eu nada, só vos vou dar a benvida e agradecervos moito que viñerades, agradecerlle a librería Cartabón, a Gonzalo e a Maribel tamén que nos presten este espazo para facer a presentación. Tiña que pechar eu, tiña que darlle aquí eu, non, xa está, vale. Falovos un pouco de Miguel e de Víctor, que son os autores do libro que presentamos hoxe. Contovos tamén así algún detalliño do libro, ainda que vos deixarei falar a vos. A Miguel xa o coñeceredes, moitos de vos, é escritor, autor de poesía, de literatura infantil xuvenil, infantil máis ben, non? Tamén editor, economista, bueno, eres un home moi polifacético, non? En Xerais, que é a editorial en que se publica este libro, ya que eu represento, eu veño en nome de Xerais, son Sala, responsable de comunicación. Ten publicado outras obras como Música no Fallado, que é un libro onde se fala de música, como xa di o propio título, pero tamén de memoria, de migración, de familia, non? O segundo libro que publicou con nós é Instruccións para ler este libro, que está na colección Sopa de Letras, con ilustracións de Luz Veloso, e que vai na liña dos temas que se tocan un pouco tamén neste, que é a Axencia Galega de Asuntos Máxicos, ilustrada por Víctor Rivas. Temos aquí o ilustrador que estivo xa traballando ilustrando aí un pouquiño. Víctor Rivas tamén ten traballado con Xerais, é autor e ilustrador de toda a serie de historias alrededor de Escarlatina e a cociñeira de Funta, algunha outra obra de Ledicia, como Vampira de Biblioteca, non? Pois esas imaxes tan recoñecibles de Escarlatina, que é xa un personaxe mítico da literatura infantil galega, esa Escarlatina é de Víctor Rivas, non? Que ademais cumpre 10 anos, cúmprense 10 anos da publicación dese libro agora. Para falarvos un pouquiño do libro e metervos un pouco en materia, xa vos adiantei un pouco que este é un libro moi máxico, xa o di o propio título, non? Que forma parte da colección Merlín, non para primeiros lectores, pero sí para nenos de 7 anos que están comezando a ler as súas primeiras novelas, non? Colle un tema tan atractivo como a maxia, un elemento tamén tan presente na tradición galega, para xogar con ele e convertelo nunha aventura con dous nenos como protagonistas, non? É unha aventura ademais que sucede á marxe da vida dos adultos, que é algo que lle interesa moito aos nenos, non? Eses mundos propios que transcorren de maneira paralela, pero sí que os adultos sexan moi conscientes do que acontece. E ademais está contado en primeira persona, cun ton moi distendido, con humor, moi próximo aos cativos que poidan lelo, non? E ademais é un protagonista que a mí me gustou, porque asume sen complexos e con total normalidade un físico que non encaixa nos canons, non? E que o leva con eu non sei se valentía, máis ben con normalidade, con naturalidade. Unha situación que noutros lugares ou que en outras obras ou tal se podería problematizar, podería supoñer un problema para el, non? Pero neste caso, pois, non é así, non? O libro resalta o valor da amizade e tamén da colaboración entre os dous protagonistas, é un dos valores que se destacan, sobre todo na resolución da historia, non? E fala de maxia, como dicía eu, non? Justamente este ano cúmprense 25 anos da publicación do Dicionario dos Seres Míticos de Galicia. Que é un referente, Que é un referente, sí, para moitos autores que escriben sobre e que fan ficción a partir de todos estes personaxes que temos tan presentes na nosa tradición, pois como Nubeiro, como os trasnos que aparecen nesta historia, como as mouras e como tantos outros personaxes que están aí condensados nun traballo de investigación pois moi potente, enciclopédico,
que reuniron aí os seus autores, non? E ao final, os nenos nesta historia son os protectores dese legado, acaban sendo como formando parte desa axencia que protexe a todos estes seres que están un pouco esquecidos a día de hoxe. E ademais introduce os nenes nun xénero que atrae a moitísimo público novo e que ás veces parece que pertence a outras literaturas e que aquí témolo moi presente, que é o xénero que agora se chama o fantasy, non? Entre así a xente do mundo da edición, é un xénero que atrae a moitísimo público novo, iso en Galicia temos moitísimo, moitísima materia prima da que sacar rendemento, e algo que le va facendo Miguel con este libro e tamén co anterior, con instruccións para ler este libro, non? Teñen feito tamén algúns outros autores, tamén autores novos na literatura xuvenil. Agora hai un autor moi noviño que publica en Xerais que está facendo literatura xuvenil mesturando lobisomes con novela negra, Adrián Gómez Ramos. Bueno, é algo moi presente e que é moi interesante traballar porque o temos aquí, non? Entón eu non vou dicir moito máis, vou vos dar paso a vos para que comentedes un pouco así como que irades. Se queredes preguntar tamén a xente do público, haberá unha quenda para iso, así que, bueno, podemos iniciar así un pouco un diálogo. Sí, a ver, eu polo que por todo o que dixeches e tal, o tema, por exemplo, do rapaz, foi unha cousa que tivemos unha conversa, te acordas, do físico, porque un personaxe con esas características non pode ser un personaxe protagonista, non? E ademais non no sentido de que sexa eso ninguna problemática, nin que sexa parte da trama, claro, non se fale de bullying, por exemplo. Non é necesario, que va, eso é normalizar situacións. Pero falábamos como iso, como xa conversas que temos tido na construcción de personaxes, o tema racial o tal. Sí. Por exemplo, Lucía, Lu é unha rapaza... Pasou a ser unha chinesa. Claro, é unha rapaza chinesa. Foi onte a actuación musical, non? Foi unha actuación musical e había unha rapaza tocando, non quero equivocarme, o boi, pode ser, que fora boi e tal, Lucía, bueno, había dúas rapazas, piano e boi, Lucía, estábanos a Lucía. Sí. Sí, unha rapaza chinesa, sabes, tocando, é dicir, unha realidade que chamábase Lucía, sí, ¿no? Sí. Vina e dixen, mira a Lu. Entonces, nese sentido non se fala no libro nada de que unha rapaza que naceu fora ou que está adoptado, que, bueno, é simplemente galega, punto. Está. Un pouco a referencia de tal é a filla dun amigo que aparte que é un tipo moi activo, unha parella moi activa en acollida, está na asociación de acollimento, tal, todo eso. Eles teñen unha rapaza que se chama Lúa, que é chinesa, pero máis galega que a Dios, o sea, sí, bueno, debe falar galego, acaba de estar en Australia, alucinaban os asiáticos dali porque ela se xuntaba cos hispanos e cos galegos para falar galego, o sea, non ten integradísimo queda aquí. E foi así un pouco inspiración para o personaxe. Para ese personaxe. Bueno, aquí que podedes ver que eu seguindo o tema de como traballo, non? Doulle as grazas a Víctor, é unha maravilla traballar con el. Bueno, para nós que hai fans temos un club de fans de Víctor Riba en casa, traballar con el o único. É unha pasada, único pero moi potente, é moi potente. E bueno, traballar con ele é un placer, pero aparte, pola miña concepción, no, a concepción que temos de creación, o libro non está rematado hasta que está ilustrado, é todo susceptible de cambio. De feito, agora estamos traballando na segunda parte, estou con ese vocex que che dicía, non? De que unha vez yo entregue, non é que esa palabra negro sobre branco e isto é o que vai ir, non, todo é susceptible de ser modificado. E o máis bonito de crear en equipo é que realmente eu a concepción de autor, o que dicía, os autores somos os dous, non? E o feito de como o libro medra, non? E o mellor non é A nin B, senón C. É algo que, por exemplo, con Luz Veloso adoita facer moito, vale? E con Víctor Rivas, que se prestou tamén para xogar, porque é outro neno como a min, non? E entonces, bueno, tecemos a historia xuntos. E, bueno, Lu, pues, tamén dase esa circunstancia, pero non é nin sequera parece, non hai unha frase que faga referencia a esa circunstancia, simplemente aparece reflexado así como normalidade, na ilustración. Que hai que intentar integrar, esa integración real. Logo o tema da maxia, do que dicías, bueno, non sabía da existencia de fantasy e tal, pero sí, o feito da concepción do libro O Nacemento, aquí pon máis 7, realmente é certo, non? Desde máis 7,
depende da lectura da capacidade lectora. Hai rapaces de 8 ou 9 anos que van poder achegarse a este libro, non? Hai outros de 9 anos que mellor se están lendo outra cousa. Sí que é certo que, dende a miña perspectiva, que a veces a capacidade de lectura da rapazada en galego nestas idades baixo o que eu percibo inferior. Vale, hoxe tive unha actividade nun cole, un rapaz preguntábame que lle costaba un pouco o vocabulario, non? Entonces estou falando de sexto primaria. Cada vez atopo máis persoas que, como a min, que non son unha persoa que escriba para lucimento, non, de persoal, senón que escribo pensando na rapazada, que lle custa máis chegar. Por que? Porque ten menos vocabulario, porque non son galegofalantes, porque a realidade, bueno, é a que... Entonces, na concepción do libro Nacemento é a facer unha serie, bueno, eu teño a referencia de serie branca, azul, barco de vapor, non? Unha serie de libro que tivera continuidade no tempo, e que lograra enganchar a rapazada na lectura en galego, que fora algo que, bueno, que eu me acordo da miña filla, pois hai uns anos, non, cando acabou o primeiro libro non ilustrado, libro, dixo, lín un libro, non, como esa sensación de xa lín un libro, non? Entonces esa era a idea. Sí que é certo que logo falando con Anaír, a que lle dou as grazas porque traballar con Anaír é un agasallo, vale? Todo o equipo será ese maravilloso. O que pasa que eu con Anaír con quen xogo tamén, sabes? E é divertidísimo, sempre aporta, non? E entonces, bueno, pediume, bueno, traballamos a historia de que fora un pouco máis longa e tal e cual. A nos quedanos como lectores ese gusanillo de ese verme de que nos pide máis, non? Sabes, a historia. E que ocorre despois? E que ocorre... Oh, canto músico aí para que nos pide máis, non? Claro, non sei... Este libro sí que está escrito moi pensando non é un libro como instruccións, que un libro que instruccións para este libro pode lelo unha persoa maior e pode lelo un rapaz. O sea, eu falaba cunha compañera, cunha mestra, e dicía, menos que este libro é tanto para quinto, sexto de primaria como podo lelo eu, non? Este libro non, é máis de, sabes, de lectura para lectorado infantil. Xa, según esa idea. É frikis, como de frikis, como a mí, sí, como a ti, vale. Sí, pero bueno, digo que a min quedoume máis gañas, bueno, faláramos, no, de como sigue a historia. De feito, de seguir a segunda parte, bueno, comentaron con Anaí, pero o tema foi porque a min a historia pedíame seguir. É dicir, necesitaba, non podía quedarme como continúa isto. Esta é a introducción, está claro. E que hai esa idea, sí, esa porta, sabes, para abrila, falando de portas, non, que hai no, que aparece no libro, non? Esa porta máxica que bebe das nosas historias, porque eso tamén pasou con instruccións. A ver, eu teño un soño, hai anos, non? Vale, e o meu soño era que, xa aproveitando que está Concha de Andel, vale, que agradezo moitísimo a súa presenza, que un libro estivera na librería Andel, Fonso, te acuerdas de aquel tempo, non? Entonces, ese é o soño que tiña. Ahora teño un soño que un poquinho, sabes, diferente, non? É que a rapazada vai ás librerías, vale, e demande libro galego. Bueno, xa sei, é complicado, pero en iso estamos, non? Tendo en conta que só un 3% da población creo que di que quere ler libro galego, que prefire castelán, e que só 8 de cada 100 persoas que entran a unha librería, son datos da Federación, bueno, da Asociación Galega de Editores, de 8 de cada 100 persoas demanda libro galego, nunha librería. Bueno, estamos nunha librería no que o libro galego está a vista, iso vai algo a agradecer. En moitos sitios o libro galego hai que remexer un poquinho máis para atopalo, non? E case, eu digo que a veces é como material de contrabando. Bueno, que goste, que o licor Café Bo era aquel que tiñan, sabes, jarlado nunha gaveta abaixo, era o da casa, non? O libro da casa, claro. Que é o libro da casa, non? Entonces, bueno, ese é o objetivo que ten este libro, vale? E o libro é enganchar a rapazada, que a rapazada a través deste libro non solamente chegue os que continúen a este, senón que vexan, sabes, que mola ler en galego, e que mola con historias propias, vale? Que beben da nosa cultura. Porque sempre o digo, no? O colega este que teño que é guionista, que xa lle dixen, cando estés a lei en Miami facendo as películas, tens que facer unha de Santa Compaña. Ten un potencial terrible. Facemos o chiste, no? Que os americanos farán a película, nos la traerán, estarán con logotipos de Coca-Cola, e todos dirán, oh, como mola Santa Compaña. Entón, temos unha serie de historias, como pode ser a do lobisome, que a rapazada descoñece, que realmente o único caso de licantropía, creo que o comentábamos hoxe, non? Con sorpresa.
O único caso de licantropía que existe está documentado en Galicia, non? Pero bueno, temos o xigante, por exemplo, da Allariz e tal, temos unha serie de historias, o das Mouras, que me preguntaban hoxe, e eso das Mouras, de onde o sacaches, non? E claro, pero cando empezas a escarbar un poquillo, remeses aí un pouco tal, sí, porque hai a Poza da Moura, o Tiro da Moura, o Penedo da Moura, sabes, a propia toponimia fala das historias. Entonces, bueno, un pouco vamos por esa idea, xa vos desvelo as miñas intencións, non? Porque en literatura infantil juvenil o meu objetivo é ese, é que a xente vaya ás librerías e demande libro galego, diga, quero o libro, vale, entonces, bueno, niso andamos, aí nesa pelexa, e bueno, ese o fa xogando. Logo do Andrés Segredo, a ver, do Andrés Secreto, hai unha referencia claro a, non se dicía a Concha, que está por aí escondida, non me mole, Concha, manifiéstate. Entonces, hai un personaxe, a ver, unha homenaxe aquí a homenaxe que se fai, sabes, na dedicatoria a todas as librerías e bibliotecas do mundo e lugares chos de marxa, non? E claro, os personaxes chámanse Xaime e Concha, entendes? Non sei se pillarás ou por onde vai o tema, vale? Entonces, claro, que de feito Xaime estivo a isto de ser negro. Vale, sí. Pero eu dixenlle, no, que na segunda parte, Morgan sabes, Freeman, además, era Morgan Freeman. Ahora realmente está basado en Morgan Freeman, pero blanco. Pero blanco. E que dixen, son irmãos, que podían ser irmãos perfectamente, tal, pero é por non ter que dar explicacións. Sí, para non ter que... Entonces, que ocorre? Na segunda parte, que bueno, hai a neta, en este caso, dun dos personaxes e tal, das esa circunstancia, non? Que é negra. Entonces, bueno, hai esas homenaxes que sempre, bueno, son cousas que o libro non conta, pero a min gusta contar aos amigos, eu se teño unha chea de amigos aquí, de amigas. Entonces, bueno, esas homenaxes a persoas que tanto fan polo libro, tanto fixeron. E, bueno, toda esa concepción, bueno, que me coñece xa sabe que hecho que hai, non meu? Solto. Solto un pouco de rollo. Solta que queiras. Vamos. Gracias por darme la palabra. A ver. Nada, bueno, o meu traballo, bueno, aparte, cando me propuseron ilustrar o libro, primeiro que fixen eu, a obra de Miguel, sinceramente non a coñecía moito porque eu adoito ler infantil o que ilustro. O sea, non son lector de literatura infantil, teño que confesalo. Sí, juvenil, cousa e obra para rapaces. Me gusta gusta toda, pero non especialmente unha e tal. Me gusta moita música. Jazz, blues, cosas así. Todo ese temor. Bueno. Sí. La rítmica. Bueno, o rollo é que o primeiro que fixen foi, claro, evidentemente, ler o libro e me sorprendeu o visual que na narración. Quedei abrallado, o sea, todo chamabas a imágenes. O sea, en canto vas lendo, e non imágenes de puntos en concreto, senón as imaxes en movimentos, en espacios, forma de ser da xente, como actúan, como se comportan. Eso é moi importante porque teño ilustrado, a ver, moito o libro, contaba ya antes a Gonzalo, perdona, que decía, habrás ilustrado moito. Eu teño ilustrado casi para o mundo inteiro, aproximadamente uns 100 libros ou así, para Galicia e tal, pois igual entre 20 e 50, parte de cómics, revistas e tal. E entonces é un traballo que teño bastante amarrado. Teño ilustrado libros de xente igual coñecida, famosa, que non chaman ilustración, non ilustran coa narración. O sea, non aportan un contido visual para que a xente se imagine, son demasiado estáticos. Moita xente que escribe non visualiza, solo escriben, gustalle a literatura, o texto, a corrección, a escritura, pero non saben ou non poden transmitir como outra xente que igual menos talentosa, pero que ten, non digo por ti, no, pero en meu caso, pero en meu caso, no, en caso de historias pequenas, tal, curtas, que sí, que son extremadamente visuais. Aparte, a veces hai que rebaixar certos niveis, non, para chegar correctamente ao público. Bueno, esa primeira parte. Logo, nada, empaticei co mundo, me encanta. Saquei a libreta antes porque este é o que fago eu cada vez que salgo, que é estar creando mundos constantemente. Paso dun a outro, é todo fantasía. Non me gusta dibuixar a realidade, embolizo cando teño que dibuixar algo normal que existe. Ten que ter sempre un componente de tal. Entonces, pues, meto as miñas fantasías nos libros, pues, por exemplo, el vai vestido así como nos anos 70, máis ou menos,
ela con rollo punk da época inglesa, non? Dos Álamo, 80, tal que tamén lle confiren como unha forma de ser, dalle un pouco de carácter aos personaxes. Bueno, a partir de aí, nada, xa foi o primeiro traballo que o que máis me gusta é diseñar os personaxes, o casting e a documentación, que paso moitísimo tempo, se me vai a olla, a veces deixo de traballar, estou 3 días buscando algo que buscaba en principio, como por exemplo, vou contar detalles, na libraría, os nomes das letras están en Ogam, aprendín o alfabeto Ogam, e incluso está asinado por mí en Ogam, non? No alfabeto celta antigo, non? Irlandés e tal, vale. Bueno, todos os detalles de adornos, por exemplo, tamén da librería, está sacado das recopilacións de Paco Boludo, un tipo que investiga moitísimo sobre a Galiza e Gaidil, o sea que todos son detalles, vou aportando e metendo todos os detalles que podo para darlle un certa riqueza, porque eu lembro que eu aprendí moitísimo dos cómics franceses, sobre todo, porque estaban moi ben documentados, cada cosa estaba no sitio, na época, no lugar, e as películas antiguas estaban tamén moi ben documentadas. Últimamente a cousa vai para meter máis fantasía, porque queda ben, pero aprendes. Hai unha cosa, por exemplo, unha cosa por las que desei de ver cine, bueno, televisión ou cine doblado ou castelán, é porque cambian cousas. Entonces, en vez de poñer, decir, os tipos dicen, pois é tal de Louis Armstrong, e dicen Bisbal, no, porque non, para poñer alguén que coñece tal. Entonces, ven que o nivel cultural ten baixado terriblemente a raíz de intentar, aparte de traducir e doblar que se entenda, actúan sobre o texto, sobre a propia historia. A mí me parece interesantísimo e moi tal, o sea, ser sincero na documentación cando fas o teu traballo. A outra cousa que me chama, porque eu sempre punto desde un punto de vista técnico, non de gustos e tal, que foi o que empecé a falar, por iso eu comentei o de Lu, que fora adoptada e tal, todo isto. Eu fago unha serie para Estados Unidos, que xa vou por o libro 24, que tamén son cazadores de fantasmas, é unha parella, un rapaz negro e o seu colega hispano, son como Sherlock e Watson, non? O traballo que nos queda os ilustradores, que parece que só adornamos, pois, por exemplo, teño que, cando dicen un grupo de xente nun zoo, claro, teño que poñer xente de todas as razas, culturas, tipos de corpos, e tal, ese traballo me corresponde a min. O sea, eles dicen que si sean variados, alguén con gafas, tal. Entonces, esa parte de pensar realmente nos roles de homes e mulleres, de xente de raciales, o sea, non seguir os estereotipos. O sea, levaron, por exemplo, que me escribiron asociacións musulmanas de Estados Unidos para agradecerme que era dos poucos libros onde estaban presentes, ainda que fora de xente que estaba de fondo, non? E ese é un amor que teño de coidar os escenarios e adoro os personaxes secundarios e terciarios. O sea, os traballo moito, aporto historias entre eles, que non teñen nada que ver co texto. O sea, por exemplo, se teño que dibuixar pois, unha feria, non? Que a veces me toca de payasos, entonces hai igual pues, dibuixo 30, 40 personas, entonces hai incluso historias de amor entre unha rapaza e tal, miradiñas, bueno, de todo, meto de todo, bromas particulares, tal. Entonces hai outra ilustración que ten así moito contido, que é a de habitación del, que ten un montón de referencias frikis a unha serie que me gusta muchísimo, que recomendo para adultos e tal, que é de Guillermo del Toro, dos libros del, de Cazadores de Trolls, que é genial, moi divertida e moi ben integrada. Só faláramos, o do póster. Está o X-Wing tamén. Sí, hai unha referencia a Star Wars, que tamén me gusta e tal. Bueno, logo está o propio libro. Está o propio libro. Antes de que saíra. Non o cachaste. Pero mira, a rapazada, eu digo polas actividades, cando faz a rapazada, fíxase moitísimo na ilustración. E logo eu teño que preparar o tema da ilustración, porque logo fan cada pregunta. Mira, aquí está o libro. Sí. Entendes? Wikiswing, un blog, decíame Esther, papá, pero isto é un blog de bocetos. Sí, de bocetos, sí, claro. E claro, entonces claro, os rapaces fixanse moitísimo na ilustración. Marsupilami, que hai por aí. O que no que na habitación, non? Entón, e logo, outras cosas que adoito facer é, como nesta ilustración,
que meto cosas aterradoras. O sea, realmente, o sea, eu quero que os nenos, cando vexan mis dibuxos, dentro dun límite pasen medo, porque se non vives o medo, é unha experiencia que te falta, non? E últimamente todas as brusas son boas, todos os ogros son bons, todo Dios é boísimo. Entonces, cando pasas un pouco aí de pánico, que te dá medo? O sea, xa non hai. E entonces a veces arrisco a que os editores me boten un pouco para atrás o meu nivel de mala leche que teño. Tal, no, pues son escenas así moi curiosas, no, con protozoos, bacterias, virus e tal, intentando así que dé un pouco de ascurrido. O bicho do fondo suavicei un pouco, pero ao principio, o primeiro boceto sempre con negrito era un pouco bruto de mal. E tal, así con ollos nos dedos e tal, e, bueno, eso, cosas así como a familia, os ambientes, intento sempre eso, poñer, non sei, os personaxes que acaen, non, o tal, e as pequenas historias, non, como a de a gaivota esperando a que pote Paco. O rapaz. Aquí hai unha historia segunda subliminar, non, que está aí esperando a ver si bota aí da Noria de Bouzas, non, supoño que ou non. Pode ser de Bouzas. E logo nos divertimos moitísimo, parece que coincidimos cos homes de os malos, sempre mola diseñar malos. O que pasa é que agora só vexo xente con bigote. Home, xente con bigote. É que son negros. Entón, aquí tamén hai bromas, hai un dos Peaky Blinders, cousas así, non? Así. Sempre te basas un pouco no que ves e son referencias así que a xente logo entende e lle gustan. E, bueno, outra cousa que non estaba programada isto, non? Que na cuberta metín os tal, se me ocurriu o logotipo así mentras iba dibuixando. Incluso antes tiña dúas candeas negras nos lados porque quedaba así rollo máis e tal, pero ya quitei porque me pareceu que estaba demasiado tal. Evidente, non? Que ollo de vidro de Castelao. De Castelao a referencia, os torques. Claro. Que son parte da miña iconografía. A ver, a mí me pareceume brutal porque reunía nun só logo moitas das, sabes, do que eu sinto, non? Vale. E pareceume, bueno, xa cando vin, o primeiro que pensei foi camisón. E non puide que evitalo. Sí, é que está guapísimo. E, bueno, non sei, pola miña parte... Mira, a narración, me refiro, que a mí o que me gustou, por exemplo, no libro non conta, ele está ali agardando, sen de contar moito non, pero está agardando ali pola rapaza, cando está espiando, non? E claro, ele está contando que queda dormido nun intre porque pasa 2 días e non a ven. E a rapaza non baixa polo ascensor, e sai de casa. Está guai, eu cando vin a ilustración dixen, boa, como mola, porque en realidad está narrando ese momento que non se conta. Que non se conta, claro. Es que ser obvio facer a narración do que está pasando, dice, dibuixo de Conan levantando a espada, bocadillo, estou levantando a espada, o texto de abaixo, Conan levantou a espada, dices, vale. O sea, é un pouco reiterativo e hai que evitar eso incluso na narración. Que me parece moi importante, o sea, narrar correctamente na parte do dibuxo, o sea, que non é facer ilustraciones, e logo outra, claro, tens que buscar un ritmo no libro, separar as ilustracións, e este libro foi moi doado porque ten un bo ritmo, o sea, está ben pensado, cada capítulo ten un momento algo de tal, porque eu o que vou buscando son, eu chamalle os momentos Matrix. O sea, os que quedan a imaxe parada no tal, empeza a dar voltas a cámara alrededor deles, que son estes momentos importantísimos, e que están entre accións, o sea, non ir a acción concreta, senón ponerte antes e despois, e o lector é o que vai a encher o tempo anterior e posterior a ese momento. Entón, por exemplo, aquí está a previa patada. Logo, no interior, pois dibuxei o momento, o sea, a segunda parte, sacándolle de fastidia tibia o fulano este. Non sei, é fluir co texto, apoiar, intentar ser o máis tal, xa que somos, agora a reivindicación dos tal, xa que somos coautores do libro, que non son o autor e o escritor, que é o que se adoita decir, o autor e o ilustrador, son o escritor, o ilustrador, e os dos somos autores, aparte legalmente, porque asinamos un contrato no que eu, a raíz de que asine o contrato, eu son autor do libro, non do texto,
non do tal, sino do libro. Entón, por exemplo, si se volve a ilustrar e ilustra Luz Veloso, ese libro, a autora é Luz Veloso, pero este sigo sendo eu. O sea, Sabes non que sei si... nos temos unha unión agora. No, que adoita pasar moito que se consideran os ilustradores adornadores, ou incluso se compara con, bueno, a traducción, que teña que estar asinada, ademais, o sea, que unha labor tal, que sea a seguinte tal, pero nos que levamos ilustrando libros desde principios, desde as cavernas, aún hoxe non estamos considerados autores da obra que estamos... Bueno, cando eu empecé con Luz, facendo. houve unha loita por a miña parte, porque nomeábame só a mí sempre, e estou falando de algún ilustrado, e sempre nomeaban o escritor, e non nomeaban a ilustración. A mí parecíame algo que non me entraba na cabeza. Na pero... base de datos das librerías españolas e das ediciones, que de Cedro a base estatal, non estamos contemplados como autores, e incluso non pon ilustrador moitas veces. O sea, está autor non teñen sitio, o sea, o comentamos moitas veces desde asociacións e tal, e non está. Logo, por exemplo, cousas como o Premio Nacional de Ilustración, que se lle dá o libro editado. Ese premio tería que ir na porcentaxe da firma de contrato un 8-2 para os dous. O sea, non se lle dá ao texto, por exemplo, o Premio Lazarillo dáselle un texto antes de se editar o libro. Sin embargo, por exemplo, o Premio Nacional se lle dá o libro, sin embargo, non se contempla a ilustración dese libro. E son cosas curiosas que intentamos a veces corregir desde as asociacións e tal, pero é como que eso é moita trangallada. Ti dibuxa e cala. Que tal? No álbum ilustrado na BD máis doado de entender, no, porque parece que un traballo a medias, cando, por exemplo, no álbum ilustrado é realmente ao revés, un 90% do traballo de ilustración e narración visual, e os textos a veces son de... Ocurrese unha tarde mentre estaba tomando unha birra. Ou aí, por exemplo, noso nunha folla vermella o peso da narración o leva a ilustración, pero porque tamén había moitos escritos que se quitou, non? Claro. Pero porque realmente hai o peso e a ilustración. Sí, aí o que pasa que cando te posas un pouco reivindicativo en grupos, non sei por que moitos escritores se rebelan contra isto, cando non vai contra deles, senón contra editorial directamente, o sea, que ten que sacarse parte deles e dar parte desos beneficios do libro a autoría os dous autores ou tres ou catro que sexan, porque aparte é legal, o sea, me refero, é legal por contrato. En eso está momento reivindicativo. En eso andamos. Sí. Espero non perder moitos amigos de Facebook que cada vez que solto unha destas. Eu en realidade non concibo o que é o libro, xa o teño falado con Víctor e tal, sen o tema da ilustración. E logo aparte a capacidade que ten, que falaches antes, por exemplo, de Escarlatina, non? Sí. De concibir un mundo. Eu cando vin os arquivos secretos de Escarlatina, os arquivos secretos son unha pasada de traballo. A min pareceme unha alfalla, nos témolo en casa. E parece, cando vin foi este sentimento de que botada por fora, sabes, de imaginación, de derroche. Sí, aparte, cando fixen a proposta le dise, meteu ao Bestia, parecía, en principio iba a ter que facer nada, uns textiños e tal, para apoiar as ilustracións, porque sería un libro agasallo e tal, e meteulle ao Bestia, creou historias novas, personaxes novos. O sea, foi realmente, a mí é o libro que máis me gusta de todo. A ilustración dache moito. Logo comento porque cando fas as charlas nos centros e tal, a rapazada cada vez é máis visual. É algo que notamos moito. De feito, dos libros, estou pensando na colección Xabarín, vale, non sei por que me ven o ano 83 na cabeza, non sei se cando saiu, que facía as traduccións en xerais, non? Dos clásicos, non? E entonces, claro, eran libros que nos líamos libros antes que non levaban ningún tipo de ilustración e tal. E bueno, eu xa estou falando anteriormente, os libros que Miguel Strogoff ou todos esos libros eran, non había nada, non? E hoxe en día a xeración sí que é certo que cada vez, bueno, ten un aporte visual maior e non se concibe. E logo aparte de facer o que distingue. Espera un momento, pensando ademais que nas editoriais, autores, escritores, escritoras e tal, o sea, o libro infantil desde prácticamente sempre vai ilustrado. O sea, igual hai versións que non, moi raramente, máis ben juvenil ou contos adultos ou edicións adultas, pero desde todas as ilustracións do Principiño de Alicia se coñecen polas ilustracións do libro, son referentes. Sí, as originais, sí. E tal, entonces non entendo a veces por que non se entenden cosas e conceptos de traballo e tal, cando si escribes para cativos, o libro vai ser ilustrado. Como non podes saber nada moitas veces de ilustración ou de como se narra visualmente? O sea, é algo que a mí non me entra na cabeza, non? Sí.
Bueno, non somos fans de feito, a ver, nos cando estaban co tema do libro, este libro, cando escribín, bueno, aí teño as críticas, aínda que máis dura esta lía, aquela é terrible. Entonces, aquela crítica ali, nos pensamos, eu me acordaba de Raúl Sagospe, non? O de Prohibido de Lewis Carroll, tiene un traballo con... E entonces decíame Esther, este libro eu o vexo con Raúl Sagospe e tal, ilustrado. Cando fun a Xerais, falei con Anaír e falábamos dos ilustradores, Anaír díxome, que che parece se ilustra Víctor Rivas? E dixen eu, sí. Sí, cheguei a casa e claro, dime, cheguei a casa e dime, en este caso, Esther, que vai facer o libro? E digo eu, Víctor Rivas. Entón puxo cara así e dixo, entonces sí, sabes? Sabes? Entonces sí. E bueno, a mí gustame esa capacidade que ten, sabes, de atrapar, e que eu creo que aparte, eu agora, por exemplo, xa facendo a segunda parte, hai cosas que xa estás, eu estou no vendo ilustrado, me entendes? E eso é esa forma de describir que dicir, que vixeches cando a primeira vez que o liches e tal, unha cousa que bueno, ten unha frase de Harry Potter, en este caso, bueno, de Harry Potter e tal, realmente porque dixerasme que gustarache moito o feito de que era maxia, pero real. De verdad, sí. De verdad, é O dicir, sea, non é un neno que está no hospital con leucemia, entonces sona que un arqueiro e tal. no, decía que era maxia de a ver, verdad, que podía ocorrer. O sea, que como que o mundo era Sí, real. que- E a ver, referencia que eu tiña, a ver, é que unha das cousas que comentaches antes, cando lees e ves Harry Potter, non? E ves moita literatura que existe en Inglaterra, teñen como unha tradición creada, non? Sabes, de certas cousas. E entonces é como que eso é posible ali. E claro, eu vexo que aquí é posible tamén. Esa era a idea, digo, de cando escribes o libro. E entonces, claro, eu non quería facer algo fantástico no sentido de que fora algo como que... No, algo como pasa con instruccións, que ás veces pregunta a rapazada, mira, pero isto é verdade? E claro, a min que dubiden si isto é verdade ou non, molame moitísimo. E digo, pois non sei que dicirche. A velas ainas, non? Entendes e iso mola, porque a ver, non do faz un da eso e tal, pero en primaria, Miguel, que teño medo porque, sabes, que estuve vendo o demo non deixa de verme, porque é certo, que na ilustración, cando falábamos con Luz, o demo da portada, o demo de dentro, salvo unha ilustración, o demo está vendo directamente o lector, está xa interpelando, non? Está contando unha parte da historia que aparece ao final, e entonces, eso mola, ese equilibrio, non? Entonces, bueno, xa veredes, cando leades, que, bueno, os escenarios, podedes identificalos, aínda que, bueno, comezo o libro dicindo que bueno, os nomes dos lugares onde acontece esta historia, os lugares onde sucede esta historia son omitidos pola túa propia seguridade, confío en que entendas, non? Entonces, bueno, están algo alterados, non? Digo, o millor o desplazamento, o movimento e tal, pero, bueno, identificaredes a biblioteca, por exemplo, Juan Compañel e tal, aí de determinados espazos que se identifican moito. E a min gustame porque tamén ese xogo, non? Sabes, dentro de Vigo, sabes, que poida pasar e tal. Entonces, bueno, hai esa historia. E realmente cando me dixeches gustoume moito porque era un das cousas que tiña na cabeza, non? Eu levaba cunha teima desde aí moitos anos, porque a mí me gusta a fantasía pura de toda a vida, porque aparte, bueno, claro, o mundo saxón acepta a fantasía como parte da vida natural e tal, e moitos libros e historias, bueno, desde O Señor dos Anéis, Harry Potter e tal. Entón me fixo porque eu cando ilustraba para Xerais, cando empecé no 90, máis ou menos por aquí, do século pasado, pois, claro, todos os libros que chegaban arriba era literatura. Pois eran historias como reais, non había máis, se había máis era un detalle simplemente como realismo máxico que se chama, porque hai xente que non concibe a fantasía, hai moitísima xente que non concibe a fantasía. Pois anos máis tarde, cando volvín a Vigo, bueno, a vivir a Galiza, o primeiro encargo que tuve foi Volverás Golfiño, de Andrea Maceiras, e o seguinte xa foi Escarlatina. Entonces vin ese cambio, que de repente as historias sí que eran de fantasmas, sí que eran de no alén, de verdade. Entonces eso, estaba super ilusionado co todo terreno, por fin, gracias a obras internacionais que se fixeron famosas, os editores de aquí entenden, e a crítica e os eruditos
antes eruditos, ahora eruditas tamén. Claro que había un mundo como moi retraído ao pasado, a literatura de verdade, a tal, e todo isto era serie B. Se publicaba como serie B, unha novela de fantasía, unha comedia de fantasía, unha película de fantasía, pero esa non era cine. É unha serie B, é unha de vaqueiros, é unha de tal. E desde hai uns anos, pois eso, xa se misturou todo o libro, o cine tal, sin importar o contido tal. Aí siga vendo xente reticente, por exemplo, a fantasía, bastante ademais, pero teñen xa perdido o partido, non? Esa é a ilusión máis grande que tiven cando volvín a ilustrar infantil aquí, porque eu ilustraba fora, era todo fantasía, todo, vampiros, homes lobo, caniches lobo. Bueno, era un neno caniche, ilustrei un que é un neno caniche, que incluso fixeron a peli. Despois fixeron a peli? Fixeron unha peli de animación, pero eu ilustrei o libro original anos antes e tal, é un rapaz que lle fan unha putada, digo, unha cousa moi mala aos seus curmáns, que son malos que tal, el aos 10 anos vai transformarse en lobo, está esperando a ver que raza é, e non se falle unha atrapallada, e convirten nun caniche, ainda por riba o collen o caniche, o levan a teñilo o pelo de rosa. E é super divertido, un libro 100% lobo se chama. É super divertido e foi un dos primeiro libro que ilustrei Zorgamazú, curiosamente, dun tipo canadiano, que é un libro onde hai un tipo que do espacio que está robando todos os seres máxicos da Terra para que a xente sexa máis fácil de guiar e non teña fantasía poder dominar o planeta. Os leva todos con uns bichos gigantes aí con tentáculos, os leva todos á lúa. É unha rapaza axudada de un bicho, bueno, de un personaxe de fantasía, logran rescatalos a todos da lúa e tal. O sea que ahora cando falabas, estás lembrándome que os das sociedade secreta exclusiva en beneficio da eliminación, perdoade, sociedade exclusiva secreta en beneficio da eliminación da base en Galicia, sabes? Aquí hai unha cousa, esta xente está eliminando os seres máxicos, non? Vale, os seres e eu digo isto para vos, non? Cando escribín isto, pensei en eles, en estas persoas e tal, que estos son os malos, pero logo hai un malo, e como en la Stala hai outro máis malo, isto vai pasar. Pois en realidade, o que pasa é que o malo ainda non o coñecemos. Entonces, en realidade, eu o que pensaba é unha metáfora de esa eliminación da maxia, dos seres máxicos, a eliminación da lingua, a eliminación da nosa cultura, a eliminación dos nosos símbolos, non? É algo que, por exemplo, a rapazada non creo que perciba na lectura, nin falta que fai, pero sí que ese pouso, non? De por qué? De porque vou ao Museo de Antropoloxía, sabes, ou Museo de Historia, ou de Historia neste caso nacional, e atópome que o Reino de Galicia non existe. E digo, como é posible isto? Que estuve escribindo texto para mandarlo, non? Como é posible que toda a nosa historia fose borrada? E entonces, bueno, aí xa vos desvelo, porque en realidade todos estes movimentos e tal son cousas que bueno, hai... Eu no meu imaxineime, pois, unha sociedade secreta e tal e cual, que non é tan secreta, que en realidad está eliminando todos os nosos símbolos, ¿no? E en este caso, pues, a nosa cultura, costumes, bla, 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 bla. Entonces, bueno, acordame, porque ahora cando estaba pensando nestos que se lo levaba para dominar todo, pues iba un pouco para aí a cousa. Esa foi a primeira que me metí no traballo, porque fixe un boceto do bosquexo do tipo que tal, e o puxen con bigote, non sei por qué, e o tipo cambiou o texto e o puxo con bigote. Creo que o do bigote... Mira, ahora nos pregunta ya non sei onde está Emma. Emma, só vemos a xente con bigote por aí, é unha pasada. Andamos medio con medo, incluso, de que nos vayan a levar, sabes, están hasta incluso nas editoriais, esa xente que se está deixando uns bigotes moi grandes. E tal, xente con bigote. Hai xente con bigote en todos os sitios. Vou deixarme, menos mal Ramón Cormiñas con bigote hoxe, que senón xa empezaría a ter medo. Estou por deixalo incluso. Entonces, bueno, no, pero esos xogos e tal. Aparte do bigote incluso cando empezaba, te acuerdas que falamos o que máis lle gusta a elas é o do faldón este, a ver se non que me corrixan elas, ¿no? Porque este capítulo aparte, que é un capítulo que está nunha letra distinta, o sea, nunha página distinta, ten unha explicación que sei eu, que co tempo se saberá, porque como que non pertence ao libro. Hai unha ruptura na narración aquí, pero ten eu que falara con Anaís ten unha explicación, non? E entonces, bueno, fíxome moitísima gracia porque o de
que non sei como se chama este bigote. De Peaky É do Peaky Blinders, non? Tal. Bueno, do mostacho. Entonces, bueno, o gracioso foi o ver os distintos personaxes que enviaban. Que eu sempre, o tema de cando escribes e tal, non sei se vos pasa, que hai algúns de vos que escribides, eu, cando recibo esos borradores ou esas tal, unha cousa que me apasiona. Sabes, que o paso genial. Primeiros bosques. Ves, mira, aí están. Aquí naceu varios dos personaxes. Isto xa é outra cousa, pero Bueno, isto recordei que sempre vou a tomar café con un ilustrador e ilustradora e debuxan na servilleta. Eu sabes que fago coa servilleta, non? Non, a jardo. Dime Luz, por exemplo, que faz con iso? Non sei, non se te ocurra. Sí, vale. Bueno, teño jardado por aí e tal. Bueno, pues bueno, é así o que queríamos así, bueno, transmitirvos e tal, non ser así moi ahora denso. toca. Así, ¿no? Sí. Sí, non sei se te queredes facer algunha pregunta que sexa fácil. Ui, a fácil. Vale, venga. Non é unha pregunta, ao mellor é máis unha reflexión, é un agradecemento, porque, sobre todo, que temos aquí moitos pequenas, a ver, para elas ao mellor é inconcebible o mundo este da maxia, ao mellor, eu non leio un libro, pero, polo que dixeste dos seres máxicos e tal, galegos, a ver, eu medrei cas mouras, medrei co Romasante, eu nunca leí un libro de literatura infantil. Contaron. O meu libro era a enciclopedia. 1, 2 e 3, de aí para arriba. E sí que agora ver reflexado eso que nós vivimos de pequenos, que aparece nos libros, pois o que decías tú da historia borrada, pois é moi importante. É moi importante, porque eso vivimos moita xente. Sí. Vivimos moita xente e non debe de ser borrado. Mira, a razón de que eu, a ver, a razón xa vos dixen, que eu quero que a rapazada aprenda no libro galego. De feito, eu os libros non adoito a moelos en castelán, antes podía só falar con Fran, eu antes os que sacaba en castelán por contrato estaban para fora de Galicia, é dicir, non se podían distribuir en Galicia, eso é imposible de facer, non? Entonces, bueno, cando se dá circunstancia, como por exemplo, que saco un libro e sai na edición en castelán, eu que fago non publicitalo aquí, o publicito fora. Pero non digo que faga, eu que fago eu, non digo que fagan os demais, está mal, é a miña decisión, non? Pero porque eu escribo, teño unha razón de facelo, e eu, como dicía Bragado, son un militante da lingua. Cando falaba da xeración Lamote, falaba desta xente, como Agustín Fernández Paz e tal, son un militante da lingua. Entonces, bueno, esa é a miña, sabes, no campo que me movo. Facendo obradoiros de poesía, como son, antes de escritor, eu podo deixar de escribir, bueno, non porque estou moi leado, pero cando teña que contar deixei de escribir, pero nunca vou deixar de ler, sempre digo que son lector, antes de escritor. E sempre levo libros aos obradoiros, e gustame amosar libros de compañeiros, de compañeiras, algún deles están aquí, e entonces un dos libros que levaba era Adiviñas monstruosas de Gloria Sánchez, vale? E levime a gran sorpresa de que eso que diste, a min, eu nunca li un libro da Santa Compaña, pero a min contáronmo, o sea, eu escoitei historias, vale? Igual que as historias que conto eu cando facemos a unha andaina pola noite, logo chegamos da andaina e descubro que hubo un castigo divino e a cara se me hincha toda e dime Esther, que é un castigo polo que estivestes contando. Facemos andaina e conto historias de medo, que historias improvisadas, non? Bueno, pois esas historias sempre o que recollo, que improviso e tal, recollo do noso imaginario, non? Porque a min tamén me contaban. Claro, facer actividades en colexios, elevar a sorpresa de que a rapaza, un amplo porcentaxe da rapazada galega non coñece a Santa Compaña, para min é un choque. E posiblemente para os pais, os avós seguro desa rapazada dirán, como non van conocer a Santa Compaña? Normal. Ninguén lle fala diso. Se perdouse tamén a oralidade, sabes, eso, o compartir ese momento e tal, bueno, cambiou o mundo, non? E entonces, bueno, unha das razóns polas cales eu tirei por ese fío. E agradezo, neste caso, a persoas, bueno, me acordo de Antonio Rigosa, pero teria que nombraros a todos, non? Porque o dicionario, Miranda, Cuba, sabes, e tal, porque para mí é unha referencia, non? E o traballo que fixeron, estou pensando en Galiza Encantada, que aparece reflectida, por exemplo, Galiza Encantada aparece reflectida en instruccións para este libro, non? Dentro da historia, non? Porque eu fago tamén esas pequenas homenaxes a autores e tal, que neste libro tamén se fai, tamén aparece cando Cartas de Inverno, creo que lle presta o libro e tal.
Si parecen así, entón fago esas bueno, entonces esas referencias. E bueno, a idea é, claro, eu bebo de esa xente, non? E é xente a que lle agradezo un montón porque a min chegoume pola lectura e polas historias. Se non está, que non chega. E claro, pérdese toda unha cultura, que é a nosa, claro, non é mellor nin peor que outra, pero é nosa. Entonces, claro, e é tan rica, é que é unha pasada, é unha pasada. Eu alucinei moito hai anos que me encargaron ilustrar un libro de rol, que casi o único galego e tal, que se chama Crónicas de Gaidil, e claro, ilustrar todos os deuses galaicos e tal, moi ben documentada e tal, non intentando non meterse na Celtia, bueno, de irlandesa e tal, tirando solo de cousas de aquí, desde Braga hasta tal, e alucinei, porque non coñecía a mitade dos tal é de onde viñan as tradicións da tuata de Danan e tal, cosas destas que venden das tradicións tal, os mesís, todo isto. Chuvia de Gago, non? Pode ser, ou hai un en Xerais, creo que é Vento Chuvia, pero digo, bueno, é que hai moita xente, sabes, bueno, ou moita, ou hai xente que está recollendo esas historias. Ui, hai unha rapaza coa mão levantada. Que non? A ver, leva un rato. No fue caso público. Cando vais a sacar a Axencia Galega de Asuntos Máxicos 2? Hai que ver, hai que falar con Xavi. Que falar coa... Hai que falar coa prima da prima. Oiches, eso igual non o sabes ti. Hai que falar. Mira que aquí hai moita xente das neves, Oxe. Oxe, hai moita xente das neves, Oxe, aquí. Por iso dicías miñas das neves e tal. E digo, Pontevedra. Pero digo, xa hai moita xente das neves por aquí. Entonces, bueno, hai que falar con... Bueno, eso hai que rematar de escribilo, sabes, e de taemos, e de que facer o chollo. Bravo, home. Esto, séntome con Víctor un par de aguas en gas do tempo e... Pim pam. A que sí? Non hai fallo. É que esta é unha das lectoras, así das prelectoras e tal. Entón, bueno, a idea é enganchar a rapazada, que enganche no libro e bueno, dotarlle de un produto aparte que, bueno, a min a colección Merlín xa me gustaba, coa estética nova, encántame, vale. Sempre as edicións son maravillosas, é algo que agradecese moito para o libro galego, non? Que sexa un libro que este ben editado. E, bueno, a idea é esa. O gallá besamos ese sono cumprido, non? Que colla a rapazada e vaya a demandar o libro en galego. E diga, non, quero sabes, que é o que mola. Porque sabemos que Son Goku, as patadas que dá en galego son moito mellor que as que dá en castelán. Non hai cor ninguna. E Shin-chan tamén. E Doraemon incluso, que agora xa non está xa non o vexo en tal. Entonces, bueno, a idea é esa. Ese é o plan que non é un secreto, xa o facemos público e tal. Si queredes ir asinando e pasando porque nos temos que ir. Non te vas para Pontevedra tamén no mesmo tren que eu. Vale. Bueno, que estamos aí. Un placer, Vale.